En la mili, del 7 al 77. Carai. Si queréis podéis apagar. Ya está. Falta Ramón, non? No viene. Vale. Empezamos, entón parece. Vale. Iniciamos entón a sesión ordinaria do pleno de xullo do 2024. En pleno no que cambiamos ao día establecido porque corresponde, bueno, entre despois do 25 de xullo, polo tanto, adiantámolo e, polo tanto, pues, compre ratificar o carácter ordinario da sesión a vida conta do cambio de día. Polo tanto, estamos entendo que de acordo todos en tratado de carácter ordinario, non? Ben, o segundo punto da orde do día é a aprobación da acta da sesión anterior. Ben, unanimidade. Ben, e o terceiro punto sería o expediente 547/2024 correspondente á conta xeral 2023, para o que ten a palabra Diego Moreira. Hola, buenos días a todos. Bueno, como xa falamos na comisión, esta conta será unha xeral de transición, a vida conta de que todavía se fai co orzamento do anterior goberno. Ademais, hai que ter en conta tamén que, obviamente, foi en ano electoral, que sempre, bueno, hai que detaxar determinados gastos que non se adoitan ter ano a ano. Proba disto é que a liquidación a mediados do ano 2023, cando nos entramos no goberno, sen que todavía chegaran todas as facturas do anterior goberno, se levaban gastados 3.200.000 euros sobre un orzamento de 4.800.000, tanto o nivel de execución era próximo ao 70%. Pero de todos xeitos, o que sí que podemos corroborar é que as contas do Concello siguen sendo boas, seguimos estando nunha situación con remanente de 1.700.000 euros pese a todo iso, pese a que incluso o gasto foi maior, o cambio na captación de subvencións que se deu no segundo semestre, que foi próximo ao $500.000 de euros en total en todo o ano, pois tamén fai que iso se vise mitigado, e tamén se mirou reducido o gasto en personal polas amortizacións de determinadas prazas. Entonces, pese a que non se cumpre a estabilidade polos gastos que se levaban acumulados, seguimos tendo iso remanente e as contas do Concello siguen estando nunha situación de gran salud. Pouco máis hai que dicir ao respecto. Nada, non decir que isto, bueno, que é unha cuestión técnica, hai que facer e, polo tanto, vamos a votar a abstención. Ben, eu simplemente engadir a respecto disto que, en efecto, como ben dicía Diego, un orzamento de transición, pero eu quero destacar que, bueno, que na parte que atinxe o novo goberno de Soutomaior verifícase e demóstrase nesta conta xeral pois a boa saúde económica do Concello de Soutomaior e o que ao meu xuízo pois é máis importante, o máis importa a veciñanza, a boa xestión dos recursos e do diñeiro dos veciños. Isto xa non admite ningún tipo de discusión. Digo que aquí por momentos pronosticouse a apocalipse,
e lonxe de ser un apocalipse, pois esta conta xeral demostra e reflicte pois unha xestión magnífica na que eu creo que ademais toca agradecer pois a todas as persoas implicadas, por suposto, o equipo de goberno, pero tamén pois os funcionarios que se implican, que traballan e que fan posible pois un traballo e unha xestión económica que eu creo que é beneficiosa para toda a veciñanza e que, por lo tanto, debe alegrarnos a todos. Pasamos, entón, ao seguinte punto da orde do día, se vos parece. A favor, se supone. Sí, entendo que sí. Por si acaso. Entón, pasamos ao seguinte punto da orde do día, expediente 707/2024, sobre a modificación do artigo 1 da ordenanza fiscal do imposto sobre construcións, instalacións e obras. Ten a palabra tamén o concelleiro de Facenda, Diego Moreira. Bueno, como falamos tamén na comisión, esta modificación é unha modificación formal, non ten ningún tipo de cambio sobre a tributación que van a pagar as persoas, van a estar pagando exactamente o mesmo, pero a redacción anterior, pois, bueno, tiña determinadas eivas, deixaba determinadas cuestións a interpretación e por unha cuestión de seguridade xurídica decidiuse facer un informe que nos aconsellaba ampliala e teremos esa ampliación a pleno para, bueno, darlle seguridade tanto ao Concello como ás persoas que fagan este tipo de modificación nas súas construcións. Bueno, nos pola nosa parte, vamos a decir, como te dices, que é unha modificación, nada máis que iso, nos votamos en contra da subida da taxa da construción na modificación anterior, polo que neste caso, ao ser un trámite, vamos a votar a abstención. Nos imos votar a favor, obviamente, simplemente matizar que non é certo que se subise taxa ninguna. Non dicir. E outras das mentiras sistemáticas do PP, o que se fixo foi acabar cunha situación ilegal que había na ordenanza e que pretendía manter a estabilidade do Concello de Soutomaior e dar seguridade. O Partido Popular se sinta cómodo con ordenanzas que non son acordes á lei é unha cousa, pero que, por favor, non se diga que se subiron taxas que non as impostos, neste caso. Incluso na conta xeral se pode ver reflectida que a ganancia por impostos no 2023 foi menor que no 2022. Entonces, ese relato como que... No, simplemente como se sacou o tema, puntualizalo, que insistimos, é dicir, a conta xeral non minte. Non minte, exacto. Entonces, cando se di que se subiu unha tasa e a conta xeral di que non houve incremento, alguén non está sendo fiel á verdade. Entonces, nós votamos por a conta xeral e vemos o que di a conta xeral a respecto das tasas. O PP dixo o que dixo e a conta xeral desminteo. Punto. Eu creo que onde hai papéis, alambardas. Seguimos, entón? Ben, pasamos entón aos objetivos locais para establecer as datas de festividade locais que, bueno, ven sendo pois Salvador e Luz de Pascua, como ven sendo tradicional e habitual, e ademais creo que este ano, bueno, pois un pouquiño máis de dice a vida conta de que imos ter unha semana grande de Soutomaior, pois a altura do que a veciñanza e Soutomaior parroquia merece. Agardamos a toparnos a todos e a todas ali e, por lo tanto, votamos a favor das festividades locais. A favor. Xa para rematar a parte resolutiva, pasamos a moción do Partido Popular relativa á subvención de Deputación Provincial de Pontevedra do programa Reacpon. Ten a palabra, Noelia. Sí. Bueno, na exposición de motivos desta moción, decir que o Concello de Soutomaior, gobernado polo Partido Popular, solicitou en xullo de 2021 unha subvención á Diputación Provincial gobernada polo bipartito naquele momento, PSOE-BNG, de 349.730,80 euros para unha obra que era a humanización da praza de Cima de Vila e Rúa Rosalía de Castro de Arcade. Camiño de Santiago, o tramo 1, dentro do programa Reacpon. Naquele momento o proxecto foi valorado, mal valorado con 43,25 puntos, por baixo dos 50 que eran necesarios para que nos concederan tal subvención. Nese momento, pois o BNG de Soutomaior criticou duramente o noso, que naquele momento era o goberno local, por non lograr esa subvención, acusábanos de unha mala xestión, dun proxecto mal traballado. O Partido Popular dicía que se trataba dunha decisión sectaria,
unha valoración que non se correspondía co que poñían as bases e que se trataba dunha decisión política para privar ao Concello de Soutomaior naquel momento, porque estaba gobernando polo Partido Popular. Anunciamos que recorreríamos aquela decisión injusta, porque o tiñamos claro, ante os tribunais. Hoxe, 3 anos despois, podemos dicir con gran satisfacción que tiñamos a verdade, que se trataba dunha decisión injusta e sectaria, e o Tribunal de Xustiza deu-nos a razón en contra do que se dicía o BNG de Soutomaior. O xuíz sentenciou que onde nos dicían que tiñamos 10 puntos, tiñamos que ter 28, o que resultaría 61,25, moi por riba dos 50, e onde nos deron 1,25, débese volver valorar. O Concello estimaba en 26,51, o que daría unha puntuación de 86,51, o dobre dos 43,25 que nos concederon. Creo que quedou moi claro que se tratou dunha manipulación clara da Diputación gobernada polo bipartito para perxudicar o noso Concello naquel momento gobernado polo Partido Popular, e un despropósito de críticas nese momento do BNG de Soutomaior cara ao goberno local do Partido Popular, que creemos que ben merecen unha desculpa pola súa banda, cando a Xustiza nos deu a razón. Polo tanto, o Concello vai a recuperar os máis de 350.000 euros que lle corresponden pola sentenza da obra do Camiño de Santiago. Entonces, queremos acordar neste pleno 2 puntos. Por unha parte, solicitar á Diputación que non recorra máis a sentenza onde se lle recoñece ao Concello de Soutomaior que tiña dereito á subvención do Camiño de Santiago do ano 2021, para gobernar o Partido Popular, paga efectivo ou importe máis os intereses no prazo legalmente establecido. E o punto 2, destinar ese importe para acabar as obras do Camiño de Santiago desde Rosalía de Castro ata Ponte de Sampaio e a Rúa Lavandeira. Esa é a moción que presentamos. Gracias, Noelia. Ben, parafraseando o Gran Wyoming, xa coñecemos os contos do PP, agora imos contar a verdade. Entón, a verdade que os veciños teñen que entender que non debe ser ni a que diga o Partido Popular, nin sequera a que diga este goberno. Eu creo que para iso está a documentación oficial e para iso están as sentenzas. Entón, eu vou simplemente ler unha parte, o artigo punto segundo dos antecedentes desta sentenza, que desmonta de maneira categórica o relato do Partido Popular. Fíxense o que di esta sentenza que di o Partido Popular que lles dá a razón. Punto segundo. Por escrito de 28 de 2 do 24, quen gobernaba na Deputación o 28 de 2 do 24? O Partido Popular, non? Quen gobernaba neste Concello? O actual goberno, non? Digo para que a xente saiba o que pon a sentenza. Por escrito do 28 de 2 do 24, presentado ante o xulgado o letrado xefe do Servizo de Asesoría Xurídica da Deputación Provincial de Pontevedra, actuando en su representación, formula recurso de apelación contra a sentencia citada no ordinal anterior. É que, señores do Partido Popular, están confundindo o procedimento judicial iniciado no 22, en efecto, por este goberno, con este procedimento judicial que é o 7068/2024, no que estaba este goberno, no que estaba a Deputación do Partido Popular. É que é unha confusión manifesta. Vamos pensar porque eu son de creer na boa vontade de todo o mundo, vamos a diferenza do que se di nesta moción, pero imos pensar, sí, é un erro, de que non saben de que procedimento judicial estamos a falar. Pero claro, o que se di na moción do Partido Popular, eu apuntaba, porque claro, non queda estupefacto, non? É dicir, claro, que isto non foi unha decisión dos técnicos da Deputación, O Partido Popular de Soutomaior, que di que isto foi unha decisión política, sectaria, manipulativa. O poñen por escrito, O poñen por escrito na iniciativa, ollo. O nivel de responsabilidade, de seriedade e de rigor. Isto é sectarismo, manipulación, decisión política, injustiza. Eu pregúntome, vostedes consideran que o señor Lugués, presidente do PP da Deputación de Pontevedra, é un sectario?
Vostedes consideran que o presidente do PP da Deputación de Pontevedra, o señor Lugués, é un manipulador? Vostedes consideran que o señor Lugués, presidente do PP da Deputación de Pontevedra, toma decisións políticas arbitrarias e inxustas? Porque este recurso que vimos de gañarlle presentou no goberno do señor Lugués. E non o digo eu. Está aquí a sentenza que ensinaremos a calquera veciño que pode ver para que o verifique. Entón, de que estamos a falar? Eu, dende logo, considero que eu teño a mellor das opinións persoais do presidente da Deputación de Pontevedra, do señor Lugués, opción magnífica e parece, e non considero que ese señor un manipulador, a pesar de que presentou esta sentenza. É todo para que, bueno, pois toda esta escenificación do Partido Popular, pois para que tratar de ocultar o evidente, que presentaban proxectos malos, pois justificarei por qué, malos, que comprometían o financiamento do Concello de Soutomaior e que nos fixeron comprometer máis de €500.000, e este goberno traballa para ter financiamento nesta e noutras bandas, porque sin contar con isto, estamos a estas alturas do ano en máis de €1,5 millón de subvencións, e isto que non soporta o Partido Popular, porque o Partido Popular non quere que lle vaya ben a Soutomaior. O Partido Popular non quere que veña diñeiro para Soutomaior, e por iso, cando foi o fallo da primeira sentenza, non dixo nada. E aí sí que poderían ter as súas razóns. Porque se cando foi a primeira sentenza que en efecto presentou o anterior goberno do PP de Soutomaior, e se fallou e dixese, non, señores da Deputación, non recurran, pois entonces terían toda razón. Pero que resulta que lle chaman manipuladores, sectarios e quen sabe que máis cousas a un goberno que non podía outorgar esa subvención porque había informes técnicos negativos. Eu con informe técnico negativo non firmo ni unha sola subvención. Ni unha. En cambio, o goberno do PP, que sí que tiña unha sentenza a favor, que sí que podía dar esa subvención, en vez de darla recúrrea. E a culpa dos anteriores, non destes, é que é o mundo ao revés. É o mundo ao revés. E din que a gañaron sen saber sequera que estamos nun procedimento judicial, este que vimos de gañar, do 24. E xogamos a confundir a manipular dicindo que non, que é o do 22. Se no do 22 non abristes a boca. Se estaba descalados como apitos. Non abristes a boca. E por que non abristes? Porque o PP mantivo o mesmo criterio que mantivo a anterior Deputación. E iso é o que desmonta todo o vosso relato. O mesmo. O que demostra que non foi unha decisión política. Non o foi. Porque, a non ser, é claro, que o Partido Popular de Soutomaior diga, cando se trataba do anterior goberno da Deputación, decisións políticas. Cando se trata do novo goberno, de decisións técnicas. É iso que estamos dicindo. Unha cousa é a contraria. A ver, cando son os mesmos técnicos os que están asinando ese informe, unha cousa é a contraria. Non parece moi sensato. Pero claro, eu insisto nesta cuestión, non? Porque isto ao final é o que desmonta todo. Recurso presentado 28 de febreiro de 2024. Por lo tanto, este procedimento, recurso de apelación 7068/2024, foi o que gañou este goberno, centros xurídicos, fronte ao actual Deputación de Pontevedra, que eu insisto, non creo que fose unha decisión política da Deputación de Pontevedra recurrido. Nin antes nin agora. Non o foi antes e tampouco é agora. O problema do PP de Soutomaior é que está pois nunha dinámica absolutamente fora de sí, que non teñen ningún problema en dicir que son decisións sectarias dun goberno. En cambio, a mesma decisión, ou peor, porque aí xa había sentenza do goberno do PP, pois din o contrario. E co nivel de decadencia do que un día foi o PP de Soutomaior é serio. É serio. Andamos a bandazos, non sabemos de que procedimentos judiciais falamos, e vimos a poñer aquí cuestións que eu creo que de verdade non están á altura do que un día foi o PP de Soutomaior.
eu insto-vos a que se recupere un pouco a sensatez política e a que volvamos a ver, a facer política en serio, a que deixemos, bueno, pois os debates aí de redes, aí insultos permanentes, por Dios. Recuperemos a cordura. De verdade, traballemos un pouco para mellorar Soutomaior dentro da oposición e dentro do goberno, que eu creo que é o que precisamos e o que queren os vecinos. O proxecto. Claro, decimos que o proxecto sí que tiña PP, que era un proxecto, claro. Isto é unha cuestión importante, non? Que a xente debe saber, porque claro, cando os técnicos avalían un proxecto de maneira negativa e ofrece dúbidas, cando hai 50 concellos que o presentan sen ningún pero de todas as cores políticas e 8 concellos de todas as cores políticas quedan fora, pois, home, moi bo o proxecto non é. En tanto ofreceu dúbidas aos técnicos. E hai que reclamalo judicialmente. É moi fácil, é como cando un alumno che saca un 4 no examen. Entón vamos co 4 no examen, non aproba durante o curso, non aproba en xuño, en setembro, bueno, pois mira, resulta que se fai unha avaliación extraordinaria e se lle pon un 5. Pero iso convirte a ese alumno ese examen nun bo examen? Non. Non, porque cando todo o mundo conseguiu o financiamento no seu momento, pois estes non. Eu vou que reclamalo judicialmente. Eu vou que reclamalo judicialmente, e isto é importante co anterior goberno e con este. Entón, bueno, eu simplemente lamento enormemente a palabrería grosa do PP neste caso. E que intente, bueno, facer unha cuestión, primeiro, confundir dos proxectos. A vista está. Isto é documentación oficial, isto é unha sentenza que está aquí, e que diso non di nada. E despois, claro, que cando o Partido Popular recurriu a sentenza, non di nada. E cando nós temos que gañala, e conseguimos gañala, agora din, sí. Home, é que Paco, é que non o digo eu. Digo a sentenza. É que aquí o tes. Minte tamén a sentenza. É que non sei, é que ao Partido Popular últimamente só lle vale o que dice un xuiz de Madrid, seica. É dicir, é que aquí está dicindo o xudgado que este recurso é o procedimento de apelación 7068/2024, o PP dice que os xuíces minten, é que isto xa é último. Pero de que estamos a falar se está aquí na sentenza? Entonces, claro, depois, xa, claro, para rizar o rizo. A pregunta que lle fago é por que o Partido Popular recurriu? Se nos contestan esa pregunta, pois igual podemos ter algún tipo de acordo. Eu, Noelia, insto a que lle responda aos veciños de Soutomaior esta pregunta. Por que o Partido Popular da Diputación de Pontevedra recurriu? E se respondes esta pregunta, seguramente nos entendamos. Entendamos que un debate técnico e todos podemos estar de acordo que é o que todos queremos. E claro, pois a segunda parte, bueno, pois aí xa demostra descoñecemento absoluto do que é obra pública. Non me extraña que os proxectos, bueno, pois fosen como iban. Din, pide o Partido Popular, ollo, isto é serio, destinar ese importe a acabar con as obras de Camiño de Santiago dende Rosalía hasta Ponte Sampaio e a Rúa Lavandeira. Solo Rosalía ata Ponte Sampaio vale máis de $500,000 de euros. Temos ese proxecto xa contratado. Entrou, feito polo arquitecto Urcola. Vale máis de $500,000 de euros. Pero o Partido Popular las veu e doblo. É dicir, que neste queren a Lavandeira por €350,000. A ver, isto é un goberno serio. E os gobernos serios buscan financiamento serio. Estamos traballando na procura de financiamento para este proxecto. Votar a favor deste punto implicaría paralizar o proceso de financiamento que estamos e que creemos que pode ser moito máis beneficioso para a veciñanza de Soutomaior. Iría en contra dos intereses de Soutomaior. Entonces eu, o que se me ocurre é propoñerle ao Partido Popular. Aprobamos este punto se a parte que non chegue desta subvención asume a Xunta. Se estamos de acordo en que nos propoñemos isto,
Poñemos ese diñeiro a disposición. E a parte que falte para completar a obra que propón o Partido Popular, asume a Xunta, estamos de acordo. Entón, propoñemos esa emenda. Senón, é que sería unha temeridade. Sería unha temeridade que poría en cuestión o financiamento do Concello de Soutomaior. Entonces, non sei, eu creo que aquí, se a outra, pois me parece, bueno, pois unha boutade, non? Bueno, a primeiro punto, as cousas do actual PP de Soutomaior. Estas cousas así, pouco reflexionadas. Pero é que isto é unha temeridade. Isto é unha temeridade. Bueno, eu propoño que nos encontremos tanto na interpretación como en atopar solucións a isto. Iso que propoñamos. Se non queren o Partido Popular, pois nada, non queiran. Decir, esa é a súa decisión e nos encantados de que o Partido Popular este na posición que está. Eu xo dixen varias veces, a min por interese político sigan así moitos anos. Porque hasta persoas referenciais do Partido Popular me trasladan que non se sinten representados co actual PP de Soutomaior. Entón, é o que me trasladan. Se vostedes queren seguir así, sigan. A nós, en todo caso, estamos construindo, estamos traballando para conseguir financiamento e así creo que estamos ben. E polo demais, papel, documentación e sentenzas oficiais. Nos non poñemos ni quitamos unha coma do que diamos. Mais nada. Sí, por favor. Sí. Bueno, entre moitas cousas, xa non sei por onde empezar, todo o que falaches. Má complexo. Vamos a ver, decir que este proxecto nos tiñamos claro que íbamos a recurrir porque se trataba dun proxecto impecable, naquel momento repetimos por activa e pasiva tamén que foi avalado polo Plan Ágora, que o ponía de sempre en moitas das reunións, xa que cumplía con todo. E o denegaron. O denegaron, como sabíamos que tiñamos razón, o recurrimos e nos deron a razón. Non sabíamos desa sentencia que dices ti, do 2024, pero nesa sentencia do 2024 non se ganou nada, solamente se ratificou a sentencia do 2022, que é a que nos deu a razón contra ese no recurso contra a denegación da subvención, que foi presentado no 2022 polo PP de Soutomaior. Ganouse no Juzgado Contencioso Administrativo, como a ti dis, de Pontevedra, na sentencia do 5 de febreiro de 2024, que ratificou a sentencia, volvo a repetir, do 2022. Eu quero decir que nese pleno no que nos denegaron, donde se falaba da denegación dese proxecto, mal puntuado naquel momento polos técnicos, aquí se nos caluniou, se nos insultou, se nos dixo que era unha chapuza, que estaba incompleto, que era unha improvisación do alcalde, que era un proxecto deficiente. Así durante casi 10 minutos se nos estuvo dicindo esas lindezas. Defender a sentencia no tribunal por parte do Concello que agora está nas vosas mans é unha obviedade. Só faltaría que non apeláramos, xa que creo que estamos todos co interés de que eses cartos pois, se nos adxudicaran como era de recibo polo proxecto presentado e así a veciñanza pudiera dispoñer deses cartos. Xa sei que non vos vades a disculpar, non vades a recoñecer que nese momento pois o que se nos dixo non era acorde co proxecto que habíamos presentado. Nós temos totalmente seguridade de que ese proxecto era noso, que tiña que estar ben puntuado, e iso é o que celebramos. Celebramos que a decisión dos tribunales puxeron no seu sitio aquel goberno sectario onde se nos valorou mal ese proxecto. Eu vou resumir, porque sei que é a última intervención, un pouco o que vimos dicindo. Quen presentou a proxecto na Diputación foi o PP de Soutomaior. Quen denegou a subvención? A Diputación do BNG e o PSOE. Quen recurriu ante a Xustiza esa decisión? O PP de Soutomaior. A quen lle dou a razón á Xustiza? Ao PP de Soutomaior. E quen é o beneficiado da axuda concedida pola Xustiza de 350.000 euros? A venciñanza de Soutomaior. Esta é a verdade. E todo o demais son lerias. Por lo tanto, nos vamos a seguir adiante con estes puntos. En ningún momento dixemos que a nova tramo iba a costar 350.000 euros. Sabemos do proxecto porque o miramos nos informes que nos mandástedes. Simplemente decimos que eses cartos que agora veñen, que no seu momento non nos aportaron para o primeiro tramo, pois que sexa invertido no segundo tramo.
E hasta aquí chegamos, non nos vamos a mover, porque este foi o resumen de todo o que leva esta moción, nada máis. Claro, o que pasa é que eu fixe unha pregunta e os veciños teñen que ver por que o PP de Soutomaior non responde. Teñen unha pregunta feita e non responden porque non queren dicir a verdade. Volvo a repetir a pregunta a ver se así se entende. Por que o goberno do PP da Deputación de Pontevedra recurriu? Volvo a facer a pregunta. Se o anterior goberno con informes técnicos negativos era sectario, actuaba por motivacións políticas, tomaba decisións inxustas, o actual goberno do PP da Deputación de Pontevedra, cunha sentenza favorable que pude evitar o recurso, é o tamén. Pregunto iso. Bueno, acabo, Noelia, de verdade. Pois non te preocupes que turnos podemos ese problema. Entonces, yo é que, claro, o PP de Soutomaior ten un criterio e o contrario. Ten un criterio cando era a Deputación PSOE e BNG e cando a Deputación do PP, que sí podían pagar, porque había unha sentenza e decidiu recurrila, non dicen nada. Porque claro, é que o que gañou foi o PP de Soutomaior. Eu pregúntolle outra vez a portavoz do BCE. O subconsciente a veces ten esas cousas. Acabas de gañar o recurso, porque hubo que recurrir entón. Quen recurriu? A pregunta que ti me faz por que recurriron, xa dixen no comezo da explicación, creo que é o habitual que se fai, e por iso nos levamos agora ao punto 1, no que pedimos a Diputación que non recurra e que faga efectivo o pago. É o habitual. Entonces, claro, isto xa sí que é para nós. Entonces aquí eu creo que, mira, acaba de evidenciarse o papelón do Partido Popular. É habitual para o PP de Soutomaior, ollo a isto, é habitual recurrir unha negativa dunha subvención con informes técnicos negativos, pero cunha sentenza. Iso é habitual. Agora, das subvencións con informes técnicos negativos, que é? Ordinario. Porta de vos conta da contradición na que acabades de incorrer. Sodes conscientes de que estades evidenciando que o vosso argumento fai augas por todos lados e que estades engañando a veciñanza. Sodes conscientes de que, e non quero poñerlle calificativos, pero creo que o Partido Popular, ou que algún día foi o Partido Popular, ou se está moi lonxe diso, de verdade, que non pode estar nesas coordenadas de sin razón. É o habitual recurrir? Non, señores. Iso si foi unha decisión política. Iso sí. Porque se pode pagar cando tes unha sentenza favorable. O que non se pode é dar unha subvención con informes técnicos en contra. Pero para o PP de Soutomaior iso é habitual. En cambio, outro é extraordinario. E é sectario. Ollo, Ollo, porque eu creo que esta parte, este fragmento, debe verse. Debe coñecelo a veciñanza. Acabamos de evidenciar cales son as coordenadas do Partido Popular. É que eu insisto. O recurso que... palabras como ratificou. Decía a voceira do PP. Por que ratificou? Porque hai que ratificar unha sentenza. Porque a sentenza pode aceptarse e non recurrirse. Por que hai que ratificala? É lo habitual. Non. Como un recurso do PP que mantivo o mesmo criterio que a anterior Deputación. E iso non o dice este alcalde. Iso dice a propia sentenza. Que se molestaran en lela, estudala, no canto de estar instalados no ruído, na difamación permanente este goberno, pois sería moito mellor para a veciñanza. Pero vimos aquí cos deberes sin facer e demostrámoslo ainda por cima. E iso é serio. Eu non quero, de verdade, non é agradable ver unha oposición nestas coordenadas. Pero é que, de verdade, é que temos que desculparnos nós por conseguir unha subvención que comprometeu o Partido Popular. En cambio, o señor Lugués, que recurriu esta sentenza, non.
O señor que recurriu unha sentenza que había non ten que desculparse. Eu creo que non debe facelo, E máis, eu creo que na súa situación teria feito o mesmo. Que é recurrir os informes técnicos. Claro, o que se adoita facer unha administración. Pero que non vale é decir unha cousa contraria, porque senón estades engañando a veciñanza. E o informe é que o pon, é que non sei, podemos ensinar as veces que irades. Recurso de apelación 7068/2024, que está aí na sentenza. E o din no título segundo, por escrito do 28 de 2 do 24, presentado ante o xuzgado, letrado, a Secretaría Xeral da Deputación, é que está aquí. Entón o Partido Popular pode decir o que queira, pero que a sentenza é clara. E houve un proxecto que comprometeu eses fondos, sí, e decía que estaba incompleto, e que iso dice tamén a propia sentenza. Que os informes sectoriais estaban solicitados, entón tamén di que a Deputación naquele entón debeu requerilos, e non o fixo, e por iso lle dá razón ao goberno, pero que non estaban presentados. Cando todos os proxectos que gañaron, sí que os presentaran. É que isto é aprobar en setiembre de chiripa e agradecidos, porque traballo nos deu. Traballo nos deu. Claro, non lle vale. Mire, de verdade, Noelia, que non é doado entender, esta, decir unha cousa contraria, esta disparidade de criterios. Eu creo que se queda algo de sensatez no que un día foi o Partido Popular, eu creo que sí queda. Eu creo que sí queda. Eu creo que hai persoas serias. Instarvos a vir camiño a unha oposición de construir xuntos. Esa é a nosa vontade. Deixar a difamación, deixar o insulto permanente, tratar de facer cousas entre todos, que é o que a veciñanza demanda. E niso vámonos a topar. Nestas películas non. Non podemos. Non podemos. Por cuestións, de gestión, éticas, claro, que non son serias, como eu xuízo. E despois, a respecto da parte resolutiva, eu insto, lle fago unha pregunta ao Partido Popular. Quere o Partido Popular que a Xunta do PP colabore con estas obras que propón? Sí ou non? Quere que colabore a Xunta? Ou agora que conseguimos ese diñeiro que non chega, pois din que non, porque nós vamos a buscar financiamento para iso. O financiamento non é doado, pero estámoslo facendo razoablemente ben. Entón, se buscamos financiamento, iremos a financiamento co plan trazado polo goberno de Soutomaior, e se o Partido Popular quere que a Xunta colabore, poñémolo na iniciativa. Entón estará demostrando que defende os intereses de Soutomaior. E se non, o que estará demostrando é que quere que lle vaya mal a Soutomaior. Porque o Partido Popular pensa que se lle vai mal a Soutomaior vai ir ben o PP. E equivócase. Equivócase porque Soutomaior ten a mellor situación económica da súa historia, por máis que vos pese, e non o decimos nós, dice a documentación oficial, e creemos que entre todos, se queremos colaborar, vai gañar a veciñanza de Soutomaior. Entón, Noelia, simplemente vos digo, nós estamos dispostos a apoiar a iniciativa se o Partido Popular quere que a Xunta colabore con Soutomaior. Ora, se o Partido Popular se opón a que a Xunta colabore con Soutomaior, pois eu creo que non o van a entender os veciños, Entonces, eu propoño, facemos unha engádega na que se poña na iniciativa do Partido Popular, deixame atopala, aquí está, na que se diga destinar ese importe que e a Rúa Lavandeira en colaboración con outras institucións como a Xunta de Galicia. Estamos de acordo, hai acordo absoluto e unanimidade na iniciativa. Se o Partido Popular non quere que a Xunta colabore, terá que justificarlo o Partido Popular. Nada, volver a repetir por moitas voltas que lle estamos dando o asunto outra vez coa sentencia esa de 2024, decir que a nós o que traemos aquí a moción é para deixar claro no seu momento cal foi o proxecto presentado,
decir que nese momento recurrimos porque sí realmente nos importaba a veciñanza e recuperar eses cartos porque tiñamos claro que tiñamos razón, danos igual que el recurriu, porque ganose o recurso que presentouse o PP de Soutomaior. É así, presentouse un recurso do PP de Soutomaior e gañouse. É o que nos importa, que eses cartos veñen para a veciñanza de Soutomaior. Nós vamos a continuar coa moción tal cual está presentada, sin modificar nada, porque nós aquí non podemos comprometernos con esa colaboración da Xunta nestes momentos. Vos estades co proxecto, vos presentades, e nós simplemente decimos que se invirtan eses cartos nun novo tramo. Esa moción que presentamos é máis que a Diputación, por favor, proceda ao pago deses cartos canto antes. Non vamos a movernos desa moción. E volvo a repetir, é para nós unha ledicia que esa sentencia se ratificara e que nos dera a razón nun proxecto no que tiñamos toda a razón. Ben, pois as sentenzas minten. Outra perla que eu creo que se debe escoitar pola veciñanza, danos igual que un recurriu. Bueno, pois que se nos dá igual quen presentou esta sentenza, bueno, pois que lles vou decir, señores do Partido Popular? Dalles igual que o PP da Deputación de Pontevedra non quixera pagar, habendo unha sentenza. Iso que queren decir? En cambio, lles molesta moitísimo que con informes técnicos a anterior Deputación non pudese pagar. É iso que estamos dicindo. Porque tamén creo que os veciños deben coñecer isto. Primeiro, é lo habitual, danos igual. Entón, a vostedes que lle importa? Atacar con razón ou sin el o goberno de Soutomaior e se pode ser perxudicar a veciñanza de Soutomaior? Iso que para o que está esta oposición? Porque o procedimento foi o seguinte: recurso do anterior goberno, en efecto, do Partido Popular no ano 2022. Sentenza favorable, en efecto, ao goberno do Partido Popular. Ese sí que foi presentado polo PP no ano 24. E se así fose, pois nós non teríamos nada que decir, máis que... claro, pero resulta que a Deputación do Partido Popular mantivo o mesmo criterio coa outra. E o Partido Popular de Soutomaior que dice? Que os outros eran sectarios, inxustos, que actuaban por motivacións políticas. En cambio, do presidente lugués do PP da Deputación de Pontevedra dice que dá igual, que é lo habitual, que non nos importa. Pero vos, parecevos serio. Parecevos serio. Parecevos digno de persoas que estiveste responsabilidades de goberno. Onde quedou o PP? Onde quedou o PP de Soutomaior? Pero onde quedou o PP? Quer dizer que ahora tamén se opón a que a Xunta colabore con Soutomaior. Home, non podemos comprometernos, non? Pero podemos pedilo todos. Entón o PP de Soutomaior non quere pedirlle a Xunta que colabore con Soutomaior. Que panorama, Que panorama. Estamos... Pois eu estou facendo... Dixemos que nos opoñíamos a que se pideira a axuda da Xunta. Estamos dicindo que a nosa moción é a que estamos discutindo. Estamos discutindo que nese momento se recurriu un proxecto que estaba mal puntuado e que se gañou, e que aquí estamos celebrando que se gañara e que eses cartos veñen para a nosa veciñanza. Eso é o que estamos dicindo, nada máis. E vos non queredes recoñecer que no momento do pleno, naquel momento nos calumniástedes e nos dixéstedes que era unha bazofia, e non queredes recoñecelo, por eso estás implicando outra vez que si apelaron, que si non apelaron, que no 2024. E que volvo a repetir, porque si cada vez que falo vas a facer réplica non me vas a parar. Gañouse a sentencia, os cartos veñen para Soutomaior, e iso é importante, que a veciñanza vai recuperar eses cartos, que nos encanta que sean invertidos no tramo 2, e se hai que pedir axuda a Xunta ou a Diputación, pois aí estamos, todo o que veña para Soutomaior vai ser bo para a veciñanza, pero a moción se vai a manter. Entonces, vamos a ver. Primeiro, gañouse a sentenza, insisto, 7068/24, porque claro, por máis vehemencia que lle queramos poñer, por máis nerviosos que nos poñamos, non temos máis razón, Noelia. É dicir, aquí hai unha cuestión, que a sentenza di o que di. E o procedimento foi o que foi. Entón podemos dar as voltas que queramos, pero está aquí. Está aquí. Eu creo que quedou claro que todo o mundo o pode entender perfectamente e vai no ver con toda claridade no vídeo. Vai no ver con toda claridade. E vai ver tamén
que agora o Partido Popular dice que a moción é a que é. Vamos ver, voulle explicar aos veciños o que di a moción e o que propón o goberno. A moción de destinar este importe ás obras de Camiño de Santiago, Rosalía, Tapote Sampaio e Rúa da Lavandeira. Eses 350.000 euros son máis ou menos un tercio do orzamento. Nós queremos engadirlle en colaboración coa Xunta de Galicia. É dicir, que a Xunta colabore con Soutomaior. E o Partido Popular dice que non, que a moción é lo que e non quere pedir isto. Entón, para que están, señores do Partido Popular? Se non é para defender os intereses de Soutomaior ante os seus socios, ante o seu partido na Xunta. De verdade que se negan a pedirlle que a Xunta colabore en obras de Soutomaior e de poñelo por escrito. Negarse. Entón, por que non o poñemos por escrito? Bueno, Nos no pleno pasado modificamos emendas para chegar a acordos. Modificamos mocións. Simplemente o Partido Popular non quere que lle vaia ben a Soutomaior, porque pensa que se lle vai ben a Soutomaior vaille mal ao PP, e iso explica isto e toda a actitude do que un día foi o PP de Soutomaior. Iso é o que explica todo. Porque senón non tería ningún problema. É unha administración na que esteamos, voulle pedir por activa, pasiva e perifrástica financiamento para Soutomaior, claro. Entón poñámolo. Se estamos de acordo, poñámolo por escrito. Eu creo Hai que poñer simplemente, punto 2, en colaboración coa Xunta de Galicia. A Xunta despois pagará ou non. Pero onde Soutomaior digo eu que deberíamos estar de acordo con isto. E se non estamos de acordo con isto, señores, o Partido Popular de Soutomaior ten un problema, porque está dicindo que non está de acordo en que dende esta corporación debamos pedir financiamento para Soutomaior. Que serio iso, E poñelo por escrito. É serio. Entón, e nós modificamos iniciativas a las sanidades por beneficio de Soutomaior. Claro que sí. E o Partido Popular di que non quere. Entón, entendo que non queremos, non? Que non queremos modificar isto, que non queremos que a Xunta colabore con esta obra. Non estamos nesta moción. non queremos que a Xunta colabore. Estamos dicindo Pois nós... que vamos a ir adiante con esta moción, vale? Porque a que presentamos primeiro xa que foi presentada antes de que nos chegaran os informes, por lo que nos enteramos dese novo proxecto cando chegaron os informes, e creo que debes de presentar outra moción onde ti nos pidas que confirmemos e votemos eso. Nesta moción non vamos a movernos. Non vai a moverse porque o Partido Popular non quere poñer por escrito nas súas iniciativas, nas súas, O sea, o Partido Popular non está para iniciativas de pedirlle a Xunta financiamento para Soutomaior. Bueno, queda claro. Queda claro. Eu, se vos parece, non sei se está de acordo, non? Votamos por puntos, nós no primeiro punto estamos de acordo, e no segundo punto podemos votar incluso a favor, porque destinar ese importe, pero que ao final se vai ir a remanente. Técnicamente, non é difícil, será ese ou outro importe. E isto vai estar condicionado a conseguir financiamento. Entón, se vos parece, votamos por puntos. Non queredes tampouco? Non, vamos a votar. Pois votamos a favor. Votamos a favor sen ningún problema, simplemente porque non temos máis. Simplemente deixando de manifesto que o Partido Popular non quere pedir nesta iniciativa financiamento da Xunta. A outra parte quedou clara. Quedou clara. O da sentenza creo que está máis que clara, e nesta, sen ningún problema, votamos a favor, que estas obras non hai prazo, non se contemplan, iremos las facendo, son obras, nos levamos reivindicando as obras do Camiño de Santiago máis dunha década, entón, por suposto, faremos, e ademais, farémolas ben. E para iso que falta financiamento, non con chapucillas como as que vimos. Votamos. Votamos. A favor. Unanimidade. Un decreto de alcaldía, entendemos que o... Vale, vale, ben. Vale, veña, rogo se preguntas. Como comprobamos nos decretos que nos chegaron no 2024/0606 do 9/7 dice
adjudicación, contrato menor, servizos, produción e cachés, artistas, primeira edición festival Son das Albedosas. Entonces, a nosa pregunta é: calquera asociación cultural pode organizar algo e que veña a que o Concello financie? Si se presentan proxectos nos que os consideramos válidos e creemos que son proxectos interesantes, por suposto, claro. De feito, este non foi unha asociación que presentou un proxecto, o sea, que se financiou a asociación, foi un festival do Concello. Pero poñemos os exemplos, hai moitos outros. As Carrilanas, por exemplo, está pasando. Un torneo que imos facer co Club Deportivo Arcade, agora que se vai facer, tamén se vai facer. O sea, non é só esa. Esa e todas. Cando haya proxectos interesantes que revirtan en beneficio do Concello, que vayan destinados, bueno, pois ao saludable, a cultura, música, etcétera, que nos consideramos que é interesante, este é un, pero moitos outros que xa se fixeron outros anos, Temos que así debe ser, por suposto. De feito, xa vos adianto, vamos ter agora a final de ano, en setembro, un torneo de fútbol que imos organizar co Arcade, de fútbol infantil, no que tamén financiamos unha parte importante, con convenio que estamos facendo, que organizamos, un convenio non, organizamos o Concello, e colabora, bueno, colaboración co Club Deportivo Arcade. Ese e moitas outras, o sea, as Carrilanas fanse exactamente igual, e moitísimos outros, claro. Tamén pedir un subvención de difusión. Pode ser que pedíranos. Nos, na parte que nos toca, estivemos aquí e comprometemos a organizar o congreso. Entón, esa e moitas outras. Mais, instamos a sociedade, as asociacións, organizacións, que se hai proxectos que, obviamente, pois os criterios nos que un goberno colabora ou non, pois ten que decidirlos o goberno, non? Pero sen interesantes, por suposto. É o que queremos, Queríamos saber cando se pon en servicio os contenedores de materia orgánica, que nos preguntaron. Non, semana pasada, non? Que non ten chave, non ten forma de acceder. Solicitar unha chave. É o que me din, a ver. Primeiro solicita a chave. Solicita a chave, está... A mi entregado non la solicité, Pasa, tampouco teño contenedor. Oye, solicitó en Antalo Río, que estaba con... Entonces, entregaron a chave. non son gananciables. Pero aí vai con... É dicir, hai casos de que están ali, a noso procedimento está seguindo. Creo que o mellor era tamén facer público que hai que solicitar a chave, porque a xente chega, moita xente non sabe. Estaba en unha campaña de promoción. Todo. Pero vamos, está a punto de adjudicarse xa. E é máis fácil xa os contenedores e as campañas de concienciación. Goles, no... Un patrón, non? Por poñer para repartir. Porque non lo pagaron, xa non era moi pequeniña, era unha campaña, creo que eran 2 ou 3, faltan ahora 12 ou 14 campañas de concienciación que se la de... Vale. Saber si xa se sabe cando se vai a poñer a disposición de asuntos terreos do centro de saúde. Entón, xa. Hubo un problema, nós sempre criticamos que se optase por un procedimento, por un trámite de expropiación cando había tan poucos usuarios, e iso retrasou na todo. Foi unha mala decisión do anterior goberno, porque hai problemas con usuarios, tuvo que demorou moitísimo. Sí, os trámites de expropiación non os controla o goberno. Os trámites de expropiación teñen uns prazos que en tanto en canto os usuarios expropiados empregan os recursos, pódese demorar sin medir. Puido ser un trámite de negociación perfectamente e así non lo trasladan os usuarios, aos propietarios. O anterior goberno decidiu expropiar e claro, pois os propietarios exercen os seus dereitos. En todo caso, o que lle corresponde ao goberno de Soutomaior está feito en hai tempo. O que nos corresponde a nós, os deberes nós temos os feitos en hai tempo. A pesar de que, insisto, creo que foi un erro irse ao trámite de expropiación. No último pleno pedimos o número de xente distinta que usaba o servizo de transporte a demanda e non nos foi... Sí, están... ahora mesmo, ata agora como 5 persoas. En todo caso, nos insistimos, ahora abrímoslo, porque, como sabedes, era un caso para usuarios vulnerables. En todo caso,
Ahora estendémolo para maiores de 65 anos e eu insisto na mesma idea, é dicir, oxalá non tivese que utilizarlo ninguén. Oxalá, pero bueno, é un servizo que damos que aquelas persoas en situación de soidade, maiores, que teñan, pois, bueno, pois teñen ese dereito en souto maior. Eu creo que iso é algo do que temos que estar orgulloso, que lle facilitemos a xente, pois, servizos que antes non tiñan. Entón, que agardamos, o que esperamos é que ninguén teña acusado. Pero, bueno, no momento ainda hai 5 personas, esperamos que se reduza e que lle poidamos dar solucións, bueno, que non vayan vinculadas a servizos sociais. Pero, de momento, o Concello está na obriga de actuar e dar solucións a esta xente e a xefa. A baixada da rúa que vai do Conde cada cual hacia o supermercado Freud. Bueno, nos piden que as silvas están cubrindo xa a baixada, tocando coches que salen por encima dun muro que hai ali hacia fora. Entonces, rógase que por favor se poden... Non podemos, non, non. Iso é un terreno privado, mandamos notificación, fixemos todo o que temos que facer, o que salen para fora limpiarémolas se non se poida, pero ollo, é que despois temos acordo todos os grupos de facelo, porque claro, que despois aí resulta que hai cosas que o Partido Popular dice que non se poden actuar en determinados sitios. Claro, é dicir, como decía aquel da novela de Oscar, non? É dicir, cuidado con lo que pides que igual se cumple. É dicir, nós, sin problema ningún, facémolo, pero sabemos que iso ten aristas, non? Sabémolo. Que iso ten aristas, Paco. Sí, sí. Ti non, ti xa sei que lle dabas pa diante, pero bueno. No, Vamos eu falar. penso que os veciños que baixan por aí non teñen por que... Totalmente, estamos totalmente de acordo, pero tamén sabemos que iso, xa o falamos, e vamos ir, e vamos, é un problema dunha propiedade abandonada que se mandan as notificacións, é terreo privado, non é do Concello, iso invádese de vez en cando, e o que hai que buscar a solución en orixe, claro. O problema porque, senón iso, as silveiras con este tempo medran disparadas, siguen caendo, vámoslo a actuar hoxe, dentro dun mes vai estar igual. É un problema, sí, é un problema que tiñades vos, é un problema que temos nós, e que se fose fácil estaría resolto xa hai tempo. Nos Sí, simplemente rogamos que se faga unha actuación ali porque os veciños pues, están farémolo, sí. Molesta. Bueno, estamos desde novembro co tema do muro que vai ás Cortellas. Sabemos do proxecto, que hai un proxecto, cando se vai comenzar? Vamos a ver un segundo, pero é unha cousa, Noelia, a estrada falas. Sí, a estrada, o muro que caiu. Claro, Falamos xa nos varios plenos. É que está moi ben que teña despresa, pero que o que retrasou todo iso foi o informe da Xunta, Estivemos esperando polo sectorial. Se non xa estaría feito. Tivemos que pedir os permisos á Xunta, a Xunta tardou o que quiso. Entón, claro, ahora xa está, vais a licitación xa agora, non? Esta licitación xa, non? Acaba hoy el plazo. Acaba o prazo de licitación. O sea, xa está licitado, está o procedimento aberto, pero eu insisto, iso retrasouse polos informes da Xunta. Pero nós queremos saber se iso vai arranxar en breve, é importante. A licitación rematou o prazo, o sea que adxudicaremos executaremos. Temos varias en licitación, tamén se vos interesa. Temos tamén a licitación da Pedreira que vai a ser... Xa temos a Praza da Aldea en licitación, temos esa obra. Somos un goberno activo e serio que traballa os 4 anos, a diferenza do que acontecía aquí. Queremos falar do tema do pabellón, porque temos moitas queixas da veciñanza para a forma de reservar as pistas de pádel e de tenis, de recoller as fichas de luz, de coller as chaves. A xente se está queixando polo que é reducido o tempo e os días. E cando surxe que queren ir non hai forma, se non é martes e xoves. Vou contarme. Porque eu creo que hai poucos exercicios de ruindade maiores que, sabendo que é unha funcionaria de baixa por maternidade, sabendo que cubrimos con persoa, bueno, contratamos para que houvese ese servicio, que sabendo que neste mes
Só había 10 días para as fichas. Sabese, para as pistas. Sí, porque había campeonatos outros días, sí. 2 semanas eran torneos e as outras que había para fichas estaban ocupadas as pistas e as outras eran 5 días e 5 días, 10 días, 12 como moito. E sabendo que a funcionaria do pabellón nos pediu iso para poder compatibilizar as actividades de verán, para poder dar o mellor servicio concentrado. O Partido Popular este nesta situación é de libro. O que me traslada a funcionaria que foi quen o pediu, a funcionaria foi quen pediu iso, é que co que había, e se entera indo persoal, era absolutamente imposible atender iso. E pediu algo momentáneamente, durante un mes, para poder resolver iso con a xente. Pero que ademais vos sabedes que ela estando ali, dalle fichas, chaves a todo mundo. A todo mundo. Sabédelo. Porque o sabedes e hai correos que demostran iso. Un segundo, Paco. Pero sabédelo perfectamente. E tamén sabedes que o que me traslada esa funcionaria é que hubo 0 queixas. Perdón, hubo 2. Unha de Noelia e outra de Paco. Fixaderos, o que me traslada a funcionaria. Entonces, aquí hai unha cuestión de que eu creo que esta funcionaria non merece iso. Por parte do PP. Non merece iso. Está coas actividades de verán. Estivo soa por unha baixa con maternidade. Está intentando buscar as mellores solucións para dar o mellor servicio. E o Partido Popular ven aquí a cuestionar a súa proposta. Porque foi proposta dela. E nós, por suposto, aceptamos. E creemos que foi un acerto. Ahora, non, reducción de servicios. De que estamos a falar? Se son 10 días. Porque non había... Porque estamos con as actividades de verán. De que estamos a falar? Eu creo que hai cousas que non. Porque non é un ataque a este goberno, que nos daría igual que estamos, bueno, máis que afeitos. É un ataque a unha traballadora que non merece iso. Es que un ataque a unha traballadora me parece injusto, porque primeiro, é unha traballadora excepcional. Non. E así. Dígase. Foi há moitos anos, tanto unha como a outra. Para que tanto lío? Para que se estude, toda a vida se fixo, e se acabou o problema. Vamos a ver como se acaba o problema para o Partido Popular. Há unhas traballadoras que non teñen esas funcións adscritas, pero tamén lle podes mandar as traballadoras de turismo que barran, tamén lle podes mandar as traballadoras de turismo, non sei, que veñan aquí aos plenos e dirixan, que se poñan en oficinas, pero ti crees, é serio, de verdade, que a un traballador se lle impute o que a nós nos apeteza, independentemente de que estén as súas funcións ou non? É que iso é ilegal, Paco. Iso é ilegal. E se nos denuncian, eu non sei se vos estabades afeitos a traballar así. Estades afeitos a traballar así? No, claro. Non. Bueno, nunca tiveste problema ningún de que? Porque sentenzas hai unhas poucas aquí, E hai sentenzas condenando. E sentenzas condenando. Que era unha aldea gana. No, o problema das interventoras e das secretarias é que moitas veces engañábanse. Porque non vai a ser que apareza algunha factura, pois non sei, para arreglar unha pick-up de outro concello e se lle impute a obras do concello, por exemplo. Por exemplo, digo que non pasou iso, son cousas que non pasaron. Digo, claro, cando estamos constantemente en movimentos, subterfuxios por debaixo, para ver se conseguimos facer... claro, é que as interventoras, eu non sei se unha interventora sabía ou non que a unha traballadora se lle poden imputar labores que non ten o seu contrato. Dende logo, eu non o fago. Se ti o queres facer, faino. Porque, por exemplo, outra cousa que digo, a fe, poden chegar acordos, e demais. Pero como son traballadores que non coñecemos, é que están ata arriba, porque claro, é que na oficina de turismo, é que vos tiñades unha oficina de turismo que era unha cousa ridícula, Paco. Que non, home, porque multiplicamos por canto, Silvia, as visitas. Claro, é que claro. No, que información.
Claro, vos pillades... Claro. No, Paco, é que claro, que ti... Gracias, Silvia, polo dato, porque onde hai papéis, outra vez, claro, como antes había ali, tiñan ali que multiplicamos por... Non o multiplicamos, Paco, funciona mellor. Entón, claro, que fixeran outra... Total, esta non foi nada, vamos a facer outras cousas, non? Porque agora é un traballo exhausto e, sobre todo, importantísimo para a hostelería e para o turismo do Soutomaior. Eu sei que a ti igual te interesa que se deixe de facer esa defensa da hostelería, esa promoción, e se dedique a outras cousas. Nós non o facemos. Paco, é que non estou dicindo, está dicindo ti. Sí, está dicindo ti. E iso, sobre todo, como iso é ilegal, entonces, bueno, máis alá como cada goberno, cada concelleiro queira ter o seu respeto pola lei. Vimos de velo nesta iniciativa anterior que vimos de debater. Se non lle queremos ter respeto á lei e aos dereitos dos traballadores, non lle teñamos. Pero este goberno se o respeta. Entón, hai unha cuestión, o que me di a traballadora a min é que hubo 0 queixas. O que me di a traballadora é que simplemente foron ali concelleiros do PP para ver se nos inventamos un problema que non hai e podemos desgastar o goberno. Porque, ademais, direixe que sabedes perfectamente que iso que as fichas, por exemplo, se están dando sempre. Nese horario ou noutros. Porque a implicación desta traballadora é magnífica. E a súa proposta foi unha proposta por unha situación puntual, cunha baixa por embarazo, con torneos, con momentos nos que ainda non estaba incorporado o trabajador, tendo que facer saídas actividades de verán. E vos, non, a oposición do Partido Popular de Soutomaior non atopa máis cuestións para facer oposición que isto. Que nivel, Que nivel? Primeiro, non se vou a consentir, te vou a sentir que me digas que eu estou atacando a traballadora do Apoio. Estamos pidiendo os servicios. Porque traballei con ela moitos anos, é unha magnífica traballadora, entonces poden decir que son arriesgado o que sea tonto o que queiras. Podería iso. O que queiras. Pero que estou atacando a traballadora do pabellón, non se consigo. Podo añadir que antes dixeches tamén que resulta que non hubo 0 queixas, o cal eu descoñezo, porque non teño por que sabelo, sei as queixas que me fixeron a min, e dixeches que houve solamente 2 queixas, miñas e de Paco. Eu non sei se Paco tramitou algunha queixa, eu por escrito ninguna, e máis, é que non fun a xunto dela personalmente a dicir ninguna queixa, porque o único trato que tuve nos últimos meses foi ir a coller bonos e preguntar se ia ter bonos en horario. Eu non fun a ela a queixarme nada. Agora, queixas si teño, porque levo ali todos os 2 torneos e a xente dime. E máis, un día que fun a xogar a semana que estaba parada, había 6 personas diante do pabellón, vale? Eu fun hacia o pabellón porque o meu neno quería ducharse, que acababa un partido, e colleronme e dixeronme reclama isto non pode ser. Eran as 8:20 da tarde, a traballadora ainda non chegara, e precisamente fun eu, por eso tamén estou de acordo con Paco, a que lle dixen que hoxe foron de excursión a Coruña e posiblemente chegou un pouquiño tarde. Hai que entender. E pasaba o autobús e dixe, mira, estaba os vai vir. En ningún momento queixeime da operaria tampouco. É que non estamos queixando nos horarios. Perdón, gracias, Noelia. Claro, que non fixe ninguna queixa, nin formal, nin empezou con ela. Que se falou ali no pabellón, sí, porque hubo moita xente que estaba ali moi enfadada e moi cabreada. E nos dixeron que tramitáramos esta queixa. E nós o que estamos pedindo é máis servicio para recoller esas fichas de luz e máis para recoller a... Pero... Nada máis, é o único que estamos dicindo, non atacando a ninguna traballadora, é que non podemos levar ese terreno, porque non é certo. Ben, máis servizo de primeiro. Se non queres que digan que se ataca a traballadora, non cuestiones a proposta da traballadora. A traballadora. Non saber, é que... Permiso. A proposta da traballadora foi esa. E nós,
como cremos que unha traballadora e a respetamos, como estaba ata arriba coas actividades de verán, e ela soa, aceptamos a petición da traballadora. Porque ela, ninguén mellor que ela, coñece o servizo. Vos non queredes respetar esa decisión. Cuestionade, home, é que me estás preguntando que puxeste nas redes sociais. Que puxeste nas redes sociais? Mais que iso. Cuestionades a súa decisión e cuestionades a súa proposta. Eu iso que digo, se ti consideras que iso non é atacala, ti mesmo. Eu sí que o considero, porque en todo caso, nunhas circunstancias como as que está ela, soa coa compañeira de baixa, coas actividades de verán, cos campeonatos, con todo, o que deberíamos estar apoiando as propostas e decisións que ela fai. Porque en realidade son 10 días, non mingo o servizo para nada. Para nada. Despois vamos a ver as melloras do servizo. Despois falamos diso. Pero en todo caso, a ver, despois dice o PP que a eles todo o mundo lle dice estas hipérboles permanentes, non? Muchas gestas, muchas, e todo o mundo enfadadísimo. E resulta que a traballadora me dice que non tivo nada. Universos paralelos. Non sei se é unha cuestión así de falar solo cos mesmos, non sei. O sea, ao PP, todo o mundo, non sei, arden las calles con isto. E a traballadora, o que me dice que non venimos a súa queixa, mano. Contéstase todos. É dicir, dá igual a verdade, a realidade, o que propoñan os traballadores, os dá igual todo. Damos igual todo. Estades tan noutra órbita, políticamente, que vos dá igual todo. Calquera cousa vale. Dá igual que sexa a mellor decisión proposta por unha traballadora. Vos criticádela tamén, a pesar das circunstancias. Ben, en todo caso... Digo, en horario normal, se en verán a primeira en claro, é que claro, é que despois non queremos mirar a palla no ollo alleo, pero non a viga no propio. É que agora o pabellón abre mañán e tarde. Cando estaba desfosto horario tiña. Ah, e iso non era un amigo de servizos? No. Ah, no, claro. Iso non era un amigo de servizos. Non vou entrar a discutir contigo. No pabellón pola mañá. No, claro. Atención al público, non. Non me engañes. Claro. Mira, unha cousiña. Primeiro, é que o descoñecemento... Primeiro, non sei, non. Paco, non, traballos administrativos estamos falando de técnicos do grupo A, que teñen que tramitar subvencións, que teñen que preparar proxectos, que tal. Digo, que pasa, Paco, que querías vedeles. Ese é o teu problema. Que pensas, sí, que pensas que técnicos do grupo A teñen que facer funcións de vedeis. E nos decimos que non. Que teñen que ter traballos de atención, por certo, que se entregan fichas polas mañás tamén. Sí. Que se entregan tamén, se entregan fichas pola mañán. Entón, claro, o que queremos é que los de turismo nos repartan bonos, que técnicos do grupo A exerzan só de vedeis, o mundo ao revés, O sea, cuidado coas relacións laborais que propón o Partido Popular de Sotomayor, Cuidado. Traballos administrativos, e logo non teñen que facerlos. Non teñen que deseñar actividades de verán, e teñen atención ao público. Na porta non o pon. No, o sea, no verán no, pero en horario normal. Estamos falando de agora. No, pero estamos falando de sempre. De sempre. No verán non teñen atención ao público pola mañá. Bueno, en todo caso, que estas cuestións, aí non vedes merma de servizo. Aí non o vedes. Vedelo cando unha traballadora que estaba ao límite, que non daba máis polas circunstancias que había, propón unha solución para 10 días, 10 días, que o que vai afectar. Pero mira, xa que estades tan preocupados por iso, vou facer un anuncio. Un anuncio. O sistema de venta de fichas de pistas de pádel vai ter unha modernización que o vai colocar no século XXI e vai acabar coa vergoña instalada polo anterior goberno de ter a técnicos do grupo A con TPVs cobrando fichas. Vais instalar probablemente o remate deste verán con máquinas que permitan a través dunha app comprar todos os bonos que se precisen, anunciados na página web e con unha ferramenta propia, primeiro, do servizo que quere dar este goberno e propia da actualidade, das necesidades e da afición ao pádel
que hai en Soutomaior. Iso é preocuparse polo paro. Iso. Bueno, esa é a miña opinión, de seguro, iso facer as cousas para dar un bo servicio. Outro, que por certo, diceme aquí o conselleiro Moreira, que xa nas próximas semanas empezarán coas probas para instalar o novo sistema. O sistema está instalado, estamos co volcado de datos, xa está aprobado, funciona. Esas cuestións, claro. No, claro, o que pasa que isto, o partido... Non, que non, a vista está. A vista está. Aquí a cuestión disto é, mira, é que os feitos son os que son. Os clubs de pádel teñen máis financiamento que nunca. Cun incremento do financiamento dos clubs, pero moi superior, que dabades vos, moi superior. Sí, mira o orzamento, Paco, mira. Bueno, claro. Entón, claro, e iso, tanto é preocuparse polo pádel. Buscar ferramentas para poidan ter uns accesos moito máis doado ás pistas, é preocuparse polos clubs. Tratar de que, cando se fan os campeonatos, colaborar con eles en absolutamente todo, é preocuparse polos clubs. Buscar un día para que unha traballadora que está no límite intente buscar a mellor das solucións e que se critique, non é preocuparse polos clubs. É facer demagoxia con algo que non deberíades facer o meu xuízo. Porque creo que non merecen os clubs, nin o merece a traballadora, e desde logo é algo que simplemente ven evidenciar no que quedou o Partido Popular. No canto de sumar, colaborar, e polo menos preguntarlle opinión á traballadora. Preguntarlle opinión á traballadora antes de facer ese tipo de notas de prensa, de publicacións. Preguntarlle a él, a ver que ela pensa e cales son... Non, o que dice que esa traballadora tiña que estar facendo labores de bedel, que non pode facer traballos administrativos. Unha técnica do grupo A, Dito por... Home, Paco, acabas de decirlo un exconcelleiro de deportes. No, traballos administrativos. Está facendo por mañana traballo. Que non se ten que facer, non? Poña na miña boca. Non se facemos as cousas ben. Poden buscar máis ou menos, somos serios e facémolas ben. Non facemos pistas de pádel como a de arriba que fixestes vos. Pregúntalle aos clubs o que opinan desa pista. Pregúntalle. Iso sabedelo. Bueno, pois nós vimos aquí, en boa medida, avanzar, transformar, a fazer as cousas o mellor que poidamos, e en boa medida a solucionar a desfeita que había en Soutomaior con anterior. Entonces, claro, nesas cuestións en as que vamos a preocuparnos, nas que imos a centrarnos, en as que imos traballar. Nin imos poñer a técnica de turismo un servizo que funciona mellor que nunca a vender bonos. Mellor que nunca son os números. Podemos cuestionar o que queirades, hasta os números, as sentenzas, o que sexa. O Partido Popular está niso agora, é isto, unha caricatura do que foi no seu momento. Entón, cuestiona números, sentenzas, vale todo, pero que isos, aí están os datos. E, por lo tanto, nós podemos facer funcións que outro mundo se facía, nin imos parar ata que teñamos os servizos, a venta de fichas que merecen, e traballaremos para financiar, axudar aos clubes de pádel e a todos. E por iso subimos en máis dun 30-40% nos casos as axudas aos clubs que vos tiñades conxelados. Por iso somos un goberno serio que se preocupa por axudar a todos os clubes, a todos, sen discriminacións. E por iso creemos que neste caso, se unha traballadora nos pide unha proposta e nos dice cal é as súas circunstancias e cal é a situación e nos confirma como nos ven de confirmar que non hubo queixas, que o servicio non se resentiu, nos confiamos nela. Confiamos nela e apoiámola. Se o Partido Popular nin confía nela, a quere apoiar nesta proposta, é unha explicación que terá que dar o Partido Popular. Y bueno, para rematar a miña parte, eu fui a todos os clubs, de maneira eficaz, creo, que pasaron de 0 a 90 fichas, que se podía apoiar máis, pues seguramente. Se subiu un 30% a subvención aos clubes. Vale?
E se po ano que sube sobre o 30%, me alegrarei máis. Hasta aí. Alégrese menos e actúe máis. Que é o que temos que facer todos. Ao final, as cuestións resolvense actuando, exercendo e executando. Non dicindo que estaba todo ben, cando que nos trasladaban aos nosos clubes era todo contra. Pero bueno, en todo caso, eu sempre o dixen, e non teño ningún problema en recoñecelo, da desfeita manifesta que foron a última década do Partido Popular, creo que Deportes non foi o peor. Houbo moitos problemas, pero non foi o peor. Entonces, desa última década, do outro tempo, claro que houve acertos, houve cosas boas, pero na última década, na que, por certo, xa a maioría do povo non votaba Partido Popular, xa había unha maioría social que estaba en contra do goberno, entonces creo que a área de deportes non foi das peores. Quere decir que se fixesen cousas que eu non podo compartir? Non. Creo que as axudas aos clubes eran moi xustas, que non eran suficientes. Creemos que o apoio aos clubes que hai que dar é o que se está facendo agora, incrementándose, e sobre todo, creemos que o servizo parte do respeto ás propostas dos traballadores. Podemos aceptar, equivocarnos e rectifícase. En todo na vida. Pero cando unha traballadora fai unha proposta porque está nunha situación de non dar máis, facendo moito por riba do exixible no suporte do estado de traballo, é moito por riba. E que o Partido Popular sexa o único que ten que traer a pleno, eu simplemente vou decir unha cousa. O Partido Popular utiliza este pleno para isto, para cuestionar esa proposta. Eu quero aproveitar este pleno para agradecerlle a Raquel o traballo inxente que fixo nunhas circunstancias durísimas, unha compañeira de baixa nas actividades de verán, con moitísimas dificultades para iso. A Raquel e a todos os funcionarios e funcionarias do Concello, pero neste caso, porque o Partido Popular o que trae un cuestionamento dunha decisión que ela tomou, eu quero agradecerlle o seu traballo e decirlle que como goberno non podemos estar máis orgullosos dela. Seguinte. Vou pasar a seguinte pregunta. Queremos saber que pasa coa policía local. Parece ser que polas tardes non estamos mirando policía local. E polas mañáns tamén nos dicen unha queixa que creo que xa ven de atrás, pero ahora no verán é máis grave, porque hai máis afluencia de xente, que na Rúa da Rosalía de Castro se forman unhas colas tremendas co do familia, provocando que, bueno, adiantan de calquer maneira. Entonces queremos saber cal bueno, si falta policía local, si... Tivemos ata a semana pasada dos efectivos de baixa. Dous. Dous dos 4 de baixa. Ademais, na medida do posible, dadas os problemas que hubo, porque claro, aquí Paco di que o tema dos informes e que tamén había secretarios e había interventores, sí que os había, temos 3 condenas respecto á policía local, que temos 2 auxiliares, para evitar seguir incorrendo en irregularidades, intentamos que na medida do posible, porque non sempre o é, o auxiliar sempre está acompañado do policía para non incurrir en, bueno, novas problemáticas ao respecto. Respecto do familia, vale, co familia, pero, bueno, non é sinxelo, tamén vai un pouco no civismo de cada persona, a policía local moitas veces está ali. Nesa caso en concreto tamén a peor situación que temos no carga-descarga, pero que tampouco o policía se pode multiplicar, estar en todos lados a vez. É unha cuestión, é dicir, eu pedinlle personalmente a Óscar, no seu momento, que estivera ali. Como lle pedín que estivese no camiño de Santiago, porque os veciños trasladaban que había un tráfico importante de vehículos. Peñe que estivera ali, é o que me dice que se un coche está parado ali, el pode mandar o circular. Ni sequera para sancionar, pode sancionar a un, a outro, pero se chego de atrás e para, pode ser que isto é unha cuestión de que, bueno, que hai que abordarlo noutros termos, estamos con termos de que igual o que nos está demostrando iso é que esa zona igual quere unha ordenación do tráfico diferente. Eu aí o deixo. Valoremos. Porque igual o que está demostrando esos problemas de tráfico con algo que non é de doada solución, porque é un semáforo que os coches paran, no que se fai un funil, é que igual aí a ordenación do tráfico existente non é adecuada. Entón temos que darle unha volta. Podo seguir?
En páxina web do Concello, dentro do apartado de información municipal e subvencións recibidas, non figura prácticamente nada do ano 23 e no 24. Nada do máis provincia, da Diputación e da maioría da Xunta. Porque rogamos que se actualice. Entendo que iso é na sede electrónica, non na web, entendo que me dis. Sí, desde todo o apartado de subvencións. No, pues en técnica, obviamente non subimos iso. As subvencións non sei, que está arriba que non está subindo. A ver, son procedimentos. Transparencia, subvenciones, creo que nos están pidiendo. Son procedimentos administrativos regrados, o que se poida subir, é dicir, non temos ningún problema. Hai que subirlos, porque Hai que subirlo. o que hai que subir está se subindo. Lo que es obligatorio básico se está. Nós cumplimos coa lei, o que se haya que subir, subímolo, e o que non son subvencións públicas que se poden ver no BOE en tantos sitios. É dicir, nos cumplimos co que existe a lei, é dicir, no, que non llevamos a meter a funcionarios que están, sobre todo en termos de subvencións, ata arriba, máis carga de traballo, cambio de documentación pública que podedes consultar calquera de vos. Moitas teñen unha obriga de exposición e de publicidade que sí que se suben, porque ademais, que decir, temos que mandar a xustificación conforme está subido, as fotos, os cartéis, etc. Noutras seguramente coa carga, pois aquelas que non é obrigatorio, non. É dicir, aquí son procedimentos administrativos regrados. Os procedimentos administrativos cúmplense e, polo tanto, todas esas subvencións están publicadas nun sitio ou noutro. A ver, o que non podemos facervos é o traballo de buscárbolas, non? Miraremoslo se hai algo. En todo caso, se se pode facilitar, facilitaremoslo, claro. A alcantarilla de Pierres ten un boquete que consideramos perigoso porque entra xa máis dun tacón. Xa algo máis dun tacón ancho. Fátima. La alcantarilla está justo pasando la curva, que es una toma de agua o algo. No es una tapa de estas de cemento bordeada con hierro, el cemento se picó y entonces ya hay un agujero considerable. Sí, le podemos mandar foto. Noticia de Telefónica. Funcionamos a subvención de Altanar, como maravilla, porque pasa foto da localización ao meu concello, va a salir para foto, da localización, sabemos exactamente onde coas coordenadas vas a tapa. Vale. Son as veces de tapa en pior, e chega ali o operario e repara, hai dúas rotas, repara esta que da outra. Pero, no, se mira, pasando por la acera se ve perfectamente. Ben, Depois temos unha dúda de que a valla da pista de patinaxe do Peirao e quitouse nun momento por algo, unha que dá estas sí. sigue aberta, entonces Sí, non, igual a deixar aberta. Probablemente falei con Luís para que en algún caso que pueda hacerse que se adapte para poder, pero o que si é certo é que é unha pena ter unha pista que podía ter usos múltiples por ter un acceso tan limitado que non se poderá facer. Entonces, nosa valla témola, vaise colocar despois con unha superficie movible, é dicir, pero o que vamos a deixar é que estea aberta para poder acceder á pista para moitos outros usos, porque a vista está, o uso de patinaxe era mínimo, era unha pista que estaba absolutamente infrautilizada e agora, grazas a iso, pois vai a poder ter simbioses e vai a poder utilizarse para moitas outras cousas. Fillos de la tela. O acceso restringido, porque entraban con motos, No, ya no solo eso, les digo que los niños pequeños salen por allí. Agora Y la verdad es que cuando están patinando a veces se despistan y se van. Ya no digo los mayores, digo los pequeños. Agora mesmo, nesa, saben que é unha boa máis. Non, é dicir, caso iso sale por ali, salen pola porta do parque, salen pola porta de calquera pista. É dicir, iso non é unha cuestión. Simplemente, non se insiste, vai se poñer unha valla movible. O sea, pero que creo que é importante que unha pista infrautilizada non entraron, nós non temos constancia de que entre motos, bicis, ni nada por el estilo. Agora mesmo, dale. En todo caso, eu creo que un dos problemas que ten o Peirao e o Concello en xeral é unha sorte de parcelación absolutamente excesiva. Todos os urbanistas cos que estamos traballando nos din que iso é algo como dos anos 80 e que compre revisar os usos porque a sociedade cambiou. E como cambian a sociedade, hai que adaptar o espazo urbano ás novidades aos tempos actuais.
Bueno, tamén miramos que nas actividades de verán contratouse un monitor máis na segunda semana de actividades, si que pasou, si por que se tuvo que contratar, Delegado absoluto. porque claro, o grupo realmente non varía, supoño. No, espera, Non sei se... falo de memoria, pero delegado, eu só as cuestións de contratación, este goberno non entra. É dicir, nós decimos contratemos ustedes, nin nas oposicións, nin en contratación, participamos para nada. Pode ser, porque sí que me dixeron que pode haber un rapaz con necesidades educativas especiais que requería maior atención. Entón, o que fixemos foi dotar as actividades de... Pode ser, non, foi iso. Decir, un rogo que os autobuses parece ser que foron un desastre de puntualidade. Entonces, se nos queixaron en varias ocasións que chegaban tarde. A xente que vai un pouco con apuro a levar os nenos, por conciliación, que teñen que ir a outro lado así, pois que se topaban que tiñan que esperar Nós non temos bastante. constancia diso. Raquel non nos trasladou nada diso, se nos trasladou un problema que houve unha vez, esqueceu unha parada atrás, hubo un problema aí, pero é a única incidencia que temos constatado. Bueno, unha pregunta un pouco de ironía. Queremos saber se este ano se celebra a procesión do patrón, da Peneda e de San Cayetano. A pregunta é por que, ainda que fomos a presentación e se falou diso, non aparece na programación xeral das festas que se van facer os actos religiosos, non? No cartel, o sea, van por separado, o da parroquia de religiosa por un lado que o das festas que se van facer polo outro. Entonces consideramos que sendo unha festa con alta tradición cultural e religiosa tamén, que creemos que debería de aparecer os horarios na programación oficial. Eu tamén con ironía, esa pregunta non lle debería facer o alcalde, debería facer a Montesquieu. Un señor que falaba da separación igrexa-estado, separación de poderes. Obviamente o Concello traballa nas cuestións que lle corresponden, que son as cuestións civiles, e colabora coa parroquia para naquelas cuestións que se poida botar unha man, pois, de protección civil, policía, incluso a bandas, se aprenden. Estaránlle pedindo este Concello que organice actos religiosos. Non, organizar non, informar. E informar lle corresponderá, nós o Concello informamos do que é competencia do Concello. Obviamente. Dende a Policía Local informamos de Desde a Policía Local informamos de que dos servizos que se vai dar. Con Gabriel, por exemplo, que estamos falando neste caso, cando faga as propostas, nos que quedamos a axudar en difusión, facémolo como facemos con calquer entidade ou con calquer presuposto. Obviamente non vai aparecer, non aparece en ningún sitio do mundo. Que es contrario a la lei. Claro, é certo, non vamos a anunciar actos religiosos nunha situación que é municipal. Non sei, como Ramadán tampouco anunciamos, ou como, non sei, cada cousa o que lle corresponda, non? Outra cousa é que as cuestións que teñen especial valor, especial tradición, a parte, digamos, que non é religiosa, pero vamos a valorar, porque iso é que a separación igrexa-estado eu creo que estaba resuelto coa Revolución Francesa. Bueno, por último, simplemente comentar que fai uns días recibimos un montón de notificacións nos móviles nosos, non sei se a vos pasou, de convocatorias a comisións, a plenos do ano 21, 22, chegaron a 1 da mañán, ás 2 da mañán. Entón non entendemos que pasou. Informático al margen de que Tocou, non, porque empezamos a abrir, claro, a que nos convoca? no es una cuestión nuestra. Todo que No es una cuestión nuestra para nada. o programa El programa gestiona. Sí, porque ademais non era nin sequera eran cosas moi antiguas. non eran notificacións como cando se mandan do Concello, senón é como cando te chega, por exemplo, unha multa ou cuestións do Estado, sabes? Foi todos os concellos. Que a mí me chocou que non me chegou da administración, solo do Concello, claro. Convocatorias entre o goberno local, digo, pero non está ben, pero a entrada era do ano 21, do ano 22, pero un montón, Un tema, sei o que a mí chegame dos concellos. Rondela, Correia. Sí, eso ya está hablado con gestiones, el problema al margen de ellos, incluso de software que tienen actualizaciones también y todo. Vale, pues en principio non temos máis preguntas.
Bueno, pois nada, pechamos o pleno de xullo, vémonos a volta en setembro, e agardo vermonos antes, convocarémonos para a inauguración da Semana Grande de Soutomaior, que será na propia Casa do Concello, en todos os eventos desta festa que por primeira vez ten a parroquia de Soutomaior. Vemos. Claro.